Moi bos días, compañeiras. Grazas por vir, camaradas. Damos por inauguradas hoxe aquí estas xornadas. Home, falando de romper protocolos, estábamos a falar de como somos as persoas que nos achegamos á arte, porque chamarnos artistas ás veces é unha palabra ben bonita, pero ben grande. E a veces asusta, porque ser artista ás veces tamén implica vivir da arte. Entón, é un tema moi complexo que daría para outras xornadas exclusivamente, non? E agradecementos ao Consello da Cultura Galega por abrir as portas un ano máis a estas xornadas. Agradecementos tamén a todas as persoas que estaves aquí nun día como a hoxe, as que estaves tamén dentro da casa máis cómodas, que están ali, mirade, ali ao final hai unha cámara que vos está grabando, saudade tamén. E agradecemento, por suposto, e un forte aplauso para Guadi Galego, Monse Rivera e Guido Calabal. Obrigado tamén a Flanda Lobeira, que foi quen de tecer un vínculo nas redes para chegarnos xa a modo de, como diga a rapazada nova, teaser, que fala en inglés, agora fala moito en inglés, pero que non foi quen tampouco de facer un spoiler, como diga tamén en inglés, e que hai palabras ben galegas, ben bonitas para dicir que o que fixo Flanda Lobeira foi maxia. Foi a chegarnos ao que van ser as xornadas para facer, como digo os mariñeiros, un engado e poder ver o que pode ser que dé o día de hoxe. Así que recolla a palabra de Flanda Lobeira, como rematou ele o seu vídeo. Grazas, compañeiro, e agora pois vou intentar non deixar quedar mal o que vou facer. As xornadas de hoxe son para min pois un equinoccio emocional. Estamos nun espazo de mudar ideas, de mudar sensacións vitais, como falamos antes tamén da crise sociosanitaria. Pero conseguimos crear hoxe un epicentro creativo aquí na pegadinha da Praza do Obradoiro, no que ao día de hoxe van pasar pola palestra un montón de persoas interesantes, non? O seguinte, que nos contarán a súa visión especial da súa vida, máis o seu achegamento á lingua e o compromiso pois pola identidade dun país. Xa referín antes as palabras terapeutas emocionais. Para min son descurativas estas persoas que están aquí, en especial porque teño pues, unha amizade con elas que me une xa desde hai anos, e quería facer uso da palabra para intentar resumir e presentar ao mesmo tempo a cada unha delas. Curiosamente, apuntei aquí as palabras e era a primeira era Guadi, Monse e Kiko, así que o destino estaba predestinado para nós. A primeira palabra coa que definiría a Guadi é matriarcas. Porque foi quen de crear pola beira da canción un himno que revolucionou non somente a sociedade, senón tamén as escolas. Facemos fincapé en que a lingua transformase non somente na casa, non somente nas escolas, pero sí que hai que incidir que o espazo educativo é un espazo de muda, porque somos conscientes do que acontece nas escolas galegas, non? Entón, Matriarcas foi un himno, segue a ser, e cando se pregunta a rapazada cal é a canción, unha canción de Guadi Galego, cos ollos pechaos, pois din Matriarcas. E ela é unha matriarca. Monse Rivera, eu, evidentemente, vai ser nosa cabeza a Leilía, pero hoxe está aquí por algo que a mí me apetecía falar, que é estar na punta do pé todo o día. Monse é unha persoa que camiña pola vida por riba das augas, no bon sentido da palabra, é dicir, bailando, danzando, é Pés de Lan, non? Pés de Lan é un proxecto que a min, personalmente, cando tive as minhas crianzas, eu como músico sempre tive a iva de non saber bailar, porque cando eu acababa de tocar, o baile acababa, entón non había quen tocar, entón eu non podía bailar. Entón, o ser acordeonista é o que ten. Aprendí un punto en cantigas e segarimos. E sacolle un rendimento que nin diola, pero non sei máis que sacar un punto. Entón, para min, Monse é esa fortaleza, a fauteza que ten a danza tradicional, é dicir, é todo paixón, todo, bueno, pues, o que xa sabemos cando vemos bailar a xente moza, non? Eric Guadaval posee unha palabra que acabo de chamar aquí a palestra, que era antes. Eu, a primeira vez que te vi en Kiko, foi con un conto no que falabas un equinoccio, un home morto. E para min aquela palabra equinoccio recobrou na miña vida un espazo no que foi unha
pois unha palabra que empreguei para moitas cousas, non? Cando era algo maravilloso, dicía, vai a quinocio. Entón, roubei esa palabra para o meu día a día. Entón, xa, por iso xa roubei, porque sabía que non iba a reclamar. Entón, Quico Cadaval, pois é iso, é dicir, o mestre da palabra. Cando falamos da oralidade, pois a min sempre me ven á boca o seu nome, non? Porque, ainda que nos aspiramos a ser improvisadores, ele leva improvisando 150 anos, ou menos. É por aí. Así que, nada, é dicir, son palabras que emocionan, estamos aquí hoxe, polo menos eu, para aprender. Como dicía xa aquel home sabio Aristóteles, que se non hai emoción, non hai aprendizaxe, pois eu creo que o mellor espazo para emocionarnos e o mellor espazo que aprender que estar con estas persoas, non imos atopar agás a seguinte palestra e a seguinte e a seguinte. Hoxe son 4 espazos de emoción partillada para poder sair daqui cun sorriso e, sobre todo, coa mochila cargada de enerxía positiva e de esperanza por un camiño de lingua e de identidade propias. Así que non vou falar moito máis, pasamos ao faladoiro e eu tiña pensado facer así un par de preguntiñas en xeral e despois ir xa a fiar un poquinho máis cada unha das vosas artes respectivas, non? E nas xornadas falábase de que a ferramenta, o poder da arte como elemento transformador, a ferramenta como constructora, non? E falábamos de construcción masiva, menos masiva, pero como iso xa está falado, eu quería saber se vos considerades que esa arte vai ligada a unha identidade de nación. É dicir, tal como vos vedes o vosso espazo creativo, pois se a lingua e a arte vai pegada, vai parella, e ao mesmo tempo é quen de construir no día a día e reconstruir, reformar e reformular o que é o noso sentimento común. E queda aberto. A verdade é que a pregunta para min é complicada. Eu viña a falar do meu libro e entón agora ti cambiasme de fascículo. Moi ben, na miña área, o teatro, digamos, e falando do teatro, espectáculo vivo, onde as persoas que asisten, que van consumir, e máis as persoas que producen, están xuntos no mesmo espacio físico, que é unha cosa que temos en común as 3 persoas que estamos na mesa, ela en todas as súas facetas, na de danza e máis na de canto. Entón, o teatro particularmente sempre se lixou a idea de nación, por iso foi tan importante para quen o propuxo por primeira vez, a xeración nos, ter un teatro nacional, ter un conservatorio que a xente aprendese a falar, que é unha cousa que sempre se fala como unha tristuriña, non? Que é o Conservatorio Nacional, que estaba ali na Coruña e que ali aprendían o que podían, mas non, estaba ali aprendendo a falar para subir ao palco o idioma, porque o teatro considerábase que era o sitio onde se encontraba o povo, porque eran os anos 20. Agora eso xa non acontece, agora hai outros foros que son asimétricos, como son pues, a televisión, o internet e todo ese tipo de produtos. E cada a nación agora construíse aí e a cousa está complicada. Pero na arte teatral aconteceu que sempre estivo lixada indiscutiblemente o concepto de nación. Dicíase, é unha necesidade ter unha ópera. Eu, ano pasado, tive a sorte de escrever unha operiña e que fose estreada pola Real Filarmonía de Galicia. Chamolle operiña porque era unha ópera pequena, non era unha opereta. Porque unha opereta é un xénero que ten as súas características. Era unha ópera de 40 minutos, con pouca xente a cantar, mas era unha ópera pequeniña. E ali, nas entrevistas, tiven que documentarme e aí souben que era a 5ª ópera galega en toda a historia, e a xeración nos, as Irmandades da Fala, xa fixeron toda a forza para que a ópera fose parte do noso repertorio, porque dixían, non imos ter unha nación se non temos ópera, porque tratábase de que
o noso idioma, a nosa cultura, os nosos elementos antropolóxicos entrasen en todas as áreas que estaban reservadas para a burguesía. E a ópera era o punto superior, o punto supremo. E foi aquela ópera o Mariscal, con libreto, xa sabemos, de Vilar Ponte e de Cabanillas, e que provocou unha serie de escándalos na súa estrea coruñesa ou vigesa, hai pouquísimos datos. Pero é interesante porque é como esas tentativas que fixemos de normalizar, de entrar en territorios que lle estaban negados á nosa lingua e, polo tanto, ao noso povo, sempre atoparon rexeitamentos. Quero decir, cando Cunqueiro enjanou a un falanxista que era o censor da Coruña e coloulle o inserto señor Don Hamlet e puidose estrear na Coruña, creo que era o ano 61 ou 60, con un grandísimo esforzo, pois esperou que cambiase o falanxista. Había un falanxista que entendía a Freud e decía: isto non se pode poñer, é unha obscenidade. E entón prohibiu-no e dixeronlle a Cunqueiro, os seus amigos falanxistas: espera que se vai a este censor de vacación, sacando entre outro que non ten puta idea, xa presentámoslle de novo. E desta maneira, unha censura que en parte estaba provocada porque estaba en galego e estaba se atrevendo a pisar o Teatro Colón o idioma galego sin ser un acto folclórico. E máis, sendo o inserto señor Don Hamlet. Naquel momento, faise a obra con persoas entusiastas, amadores, patriotas, a Voz de Galicia, ese soporte da nosa cultura e do noso idioma, publicou unha cousa que tiña asinatura. Quero dizer, había un señor que o dixía que era ridículo escoitar ao príncipe de Dinamarca falando galego. E iso é a nosa historia, e continua a selo. Entón, Cunqueiro contestou con moita gracia, que decía que el pollería en dinamarqués, pero duvidaba que o público estuvese capacitado para acompañar a obra en lingua original, e incluso que o cultísimo crítico ni siquiera el tería acceso. Entón, bueno, Cunqueiro sigue se expresando aí con máis detalles, un artigo moi bonito que publicou no mesmo xornal. Pero aí aparece como a naturalización de escoitar ao príncipe de Dinamarca falando en español é o intolerable que resulta falarlo en galego. Por eso, depois, cando aparece a transición política e se mistura a cuestión nacional e a cuestión do cambio político, o teatro fica indisolublemente unido a que sexa en galego. Non se discutiu, pero sempre houve esas interferencias, como o señor que non toleraba que Hamlet falase en galego, ou unha ópera que citei antes no Mariscal, ou o gobernador civil da Coruña, que tiña acceso directo desde o seu despacho aos palcos do teatro, que entrou con uns amigos que iban tan carjados como él a rirse da ópera en galego, hasta que o maestro tivo que parar a representación e pararlle os pés ao gobernador, que iba, ademais é máis emblemático porque era un, como se chama, era un representante do poder do Estado, o que foi boicotear a primeira ópera en galego. Eu vivín estas situacións máis veces, que eu considero pequenas interferencias, son momentos onde a armonía que se supón que hai entre o palco e o público encontra alguén que lembra que iso non é natural, que non é natural que ese idioma de Pailán se estea ali arriba. Sin ir máis longe, este verán, non? Non, este verán non pasou nada, pero é mellor que pasar de palabra. Non, en Baiona, refírese a que o Partido Popular de Baiona sacou unha nota que foi unha vergoña para o Partido Popular, como demostraron o día seguinte os que saben ler do Partido Popular. Pois ali non pasou nada. Non, é que non pasou nada, foi unha invención.
Eso tamén é interesante, sí, non? Sí. Cando se inventa un problema, que é o matrimonio de Valladolid, non sei se oís ustedes falar dele. Despois falo vosto matrimonio de Valladolid. Anda en xira o matrimonio de Valladolid, queixándose de titiriteiros en Madrid, de pregóns en Santiago e de actuacións de Quico Cadaval en Bayona. Sempre é... Teñen nome, teñen nome. Non, non, chamase o matrimonio de Valladolid. Sempre diga, atopei un matrimonio de Valladolid disgustadísimo porque os titiriteiros practicaban a violencia. Bom, pois o resumo que fixo Quico foi, creo que... Histórico. Histórico, nunca mellor dito, nunca mellor dito. E eu, por exemplo, sendo profesor de música, non sabía que era a quinta ópera. Depois xa me dirás cales son as outras catro, que faltame unha. En calquera caso, Monse, a danza, estás aquí non por Leilía, senón tamén por todo o teu traballo didáctico durante moitísimos anos, e sobre todo tamén nesta última fase de Pés de Lan máis visible. Como ves ese concepto da danza unido á lingua, unido á nación, ao concepto de país? Digamos que o que... Vou chegar ao micro para a xente que está na casa. Sí. O que é a danza e o que é o baile, neste momento eu o vexo moi ligado á lingua e moi ligado a Galicia e a terra. Estamos nun rexurdir do baile tradicional. Non hai máis que ver a cantidade de foliadas, de festas, de seráns que hai en Galicia e que vemos xente bailando de maneira natural, o sea, sin ser un espectáculo de grupo de baile. E para min eso é o verdadeiro baile. O outro é moi necesario, o ensino é necesario, pero cando vemos o froito de todo ese ensino é nesas festas, nesos seráns, nesas foliadas que antes non se daban. Digamos que é algo que ven acontecendo en Galicia. Cando digo antes, refírome pois á época dos anos 70 ata os anos 90. Esta maneira de voltar a bailar quedou esquecida no noso pobo. E digamos que xente como a nós que fixemos recollida foi un pouco o que quixemos recuperar. Ese baile natural que antes estaba nas nosas aldeas, voltar a que fora o baile do noso pobo de Galicia. De maneira natural, ahora vas a unha festa, a un concerto, e ves a xente bailando unha muñeira, unha xota, sin ningún tipo de problema, e antes eso non acontecía. Eso é un proceso longo que iniciouse nos anos 80 e que hoxe está florecendo. Para min, eso é facer país, eso é darlle a un pobo o que tiña completamente esquecido o seu baile. E co baile está a música, ca música está a palabra, está todo completamente ligado. Con proxectos como Pés de Lan, no que o que intentamos é levar o baile non só ás escolas, senón demostrar que calquera pode bailar simplemente metendo a vergoña no peto, e iso lo digo a todos, o sea, se nunca botaxedes un paso doble ou unha muñeira ou tal, non teñades medo. Vale, o primeiro que hai que facer é esquecer o medo e logo deixarse levar. E veredes como vades a descubrir algo que enche, algo que, aquí cando falaba de que emociona. O baile, si algo ten, é emoción. Emoción de compartir, emoción de sentir o corpo. E todo isto, o baile, é unha riqueza que... non digo que en Galicia non se bailara nos anos 60, 70, 80, pero bailábase como se bailaba en calquera outra parte do mundo. E temos unha riqueza nosa que podemos collela e voar. E iso é un pouco o que se está conseguindo hoxe en día. E a verdade é que síntome orgullosa de ter posto pois as pedriñas que pouco a pouco van facendo ese camiño. Bueno, pedriñas que se convertiron en torreiro. É que ese torreiro, hoxe, como ben dís, a min presta moito ver a... Eu miro moito pós pés da xente. Entón, cando está a bailar, non falas cos pés, realmente. Bates tamén con o chan. Non ves somente os tocos de Elena Ferro, senón que tamén ves Vans, ves Converse, non? Ves zapatillas modernas. É dicir, é unha alegoría da imaxe de como fostes quen de poñer esas pedriñas que se converteron en torreiro e que ao mesmo tempo democratizaron ese espazo de baile, non? Que, depois falaremos, agardo que tamén chegue á lingua, non? Porque un achegamento á cultura
non, baixo o meu punto de vista, vai sempre rematar pois, cun apego máis á tua lingua, á tua identidade propia. Falamos de teatro, falamos de danza, e agora quedanos falar de canción, que Guadi Galego, cando se fala de canción, eu creo que é o referente do máis actual que podemos ter, conxuntamente con outras compañeiras, evidentemente compañeiros, pero que é unha letrista que, para min, sabe achegar con moito talento pois, o que é a modernidade ao sentimento, non? Que é o que nos trae aquí. Pois estaba me acordando agora, cando estaba a falar, Monse, de que todo mundo di que eu bailo fatal, pero eu sigo bailando, Ainda que fago mal, pero como sigo as ensinanzas de Monse, que sempre me dixo importante, é botarse pa diante. Pois eu botome pa diante e creo que iso tamén pasa na música e no canto. No? Eu, no meu caso, estou formada na música tradicional e tamén no ensino clásico da música, como casi todas as que estamos na Galiza. É decir, casi todo o mundo comeza pois, nas bandas de música, nas bandas municipais de música ou nos grupos folclóricos, eso é así. E non hai unha formación en rap galego como tal, ou agora empeza a ver a regueifa, e todas estas cousas que están aí. Que pasa? Cando eu empezo a cantar música tradicional, que foi a miña formación en canto, logo doume conta de que o que quero decir na miña lingua, por militancia e por todas esas cousas que xa dixen 50.000 veces, quero dicirlo a través do meu xeito e da miña identidade propia individual e colectiva pois do meu povo, da miña xente, da miña comunidade, das miñas amigas, do meu pensamento e da miña ideoloxía. E iso non se plasmaba moitas veces nas letras populares, non? Que había. Entón, Monse sabe ben que durante moitos anos eso estaba supercapado, non? Había que cantar aquilo e había que decilo desa maneira. Despois, grupos como Leilía empezaron xa a adaptar todas as súas músicas populares ás letras que a elas representaban. E eu, no meu caso, pois, deixeime guiar de grupos, por exemplo, como Fusan os Ventos, que xa adaptaban moitas cousas, musicaban poesía, que eles se sentían reflexadas e reflexados e facían os seus propios temas tamén. Entón, a partir de aí, eu creo que a identidade como país xorde de que hai unha diversificación en todos os eidos, neste caso da música e da palabra, e que todas nos vexamos representados nas diferentes estéticas e xéneros. Senón, non hai país. Entón, o país sería sesgado. E así creo que debe de ser un país, ten que se complementar con diferentes xéneros musicais artísticos que se complementen e tamén ideolóxicos. Falaba antes, Kiko, de que a arte é un espazo de encontro no que hai un público e no que hai un grupo de artistas que fan o seu traballo para chegarnos, non? A súa arte dun xeito pues, participativo, democrático e demais, non? Eu teño unha teima con respecto á rapazada que está na secundaria, non? No liceo. Falamos de que, afortunadamente, falábamos agora hai un cachinho tamén con Amil, na primaria e no infantil, no infantario, hai un montón de arte cuberta, tanto teatral, como de baile, como de música. Mas, cando chegamos a ese espazo incerto que chaman adolescencia efervescente, non somos quen, ou polo menos eu, ás veces, considero-me un poquinho limitado, entre aspas, non? Para poder achegar á rapazada. Poño, por exemplo, pois hai que leválos a unha obra de teatro, eu quero levar a rapazada do Milladoiro agora a ver a Chévere cando fagan a función aquí de Nevermore no Vitorio. O feedback que teñen nese momento parece que o estás castigando cando vas levar ao teatro, cando vas levar a un espectáculo. Como podemos facer para chegarnos dun xeito máis intenso, amable, non sei qual é o objetivo que podemos aplicarlle, para que esta rapazada... Despois, sí que é certo que despois chega, É dicir, eu aí, o análise que eu teño, que despois cando hai un momento aí de cambio, quizáis, do parietal, ou non sei qual é a conexión que hai aí neuronal, pero sí que é certo que despois hai un achegamento máis directo, non?
Por exemplo, eu pensaba que Grande Amor e o Ortiga eran grandes referentes para a rapazada dos 15 anos, e non os coñecen, nin Boyanga Costova tampouco, até os 24, 25 anos que empezan a chegarse a esa música. Non? Entón, tanto no teatro como no baile, como na música, nos directos, digamos, nese público potencial, como vedes vos ese burato negro, digamos así, non? É dicir, non sei se igual é unha definición un poquinho fea, pero sí que é certo que aí hai acontece algo e que merece unha pequena reflexión. A ver, certo... Eu creo que Monse ten ventaxa. Por qué? Porque penso que ten ventaxa porque o seu activismo de baile entra cunha comunicación que é moi ben recibida por adolescentes, que é a física e a rítmica, e despois hai esa autoritas que ten que ela baila moi ben e os demais teñen que ir detrás. Eu chego e poñeme a falar, eles falan de maravilla, e que é ese tío, porque vai falar ele en vez de falar eu, pero con ela, e ademais ten moi ben estruturado o seu show para poñer a todo o mundo a bailar. O Gallá fora así, pero sí, é certo que vale, ese... Pero quedáramos nesto antes. Eu veixo así. Vale, pois ahora por onde sigo. Contándonos esas vale, experiencias. Pois o... Pese ao que di Kiko, sí que é certo que esas edades son complicadas. Son moi complicadas. A nivel de clases de baile, notas que si consigues manter os nenos nesa época, eso xa é un logro. Hai moitos nenos que levan bailando toda a vida, chegan aí e hai parón. Que pasa? Que ese parón, si antes estiveron bailando e o aprenderon e o amaron, pode ser que haxa un parón, pero sempre lles quedará ali e posiblemente esos nenos volten. Vale? Cousa que non vai acontecer se non bailaron de primeiro ou é moito, moito máis difícil. Que facer, que espectáculos facer para esos nenos, para esas edades? É complexo, é complexo. De feito, eu acabo de crear un espectáculo e con Xavi Iglesias arredor do baile e plantexábamos, bueno, atrevémonos a facer algo para estas edades máis complexas? Non nos atrevimos. É un público moi, moi difícil. E penso que non debemos renunciar a él, inda que como artistas a veces nos dan un pouco de medo, a min personalmente, vale? Sobre todo cando están eles solos e non hai pois outras persoas no medio que fagan que entren, non? O falo pois de ir a un instituto con esas edades, non? A min cando me propoñen cos espectáculos que teño ir a institutos a esas edades, pensome moito. Porque é certo que son un público moi, moi difícil e que ou entras ben ou olvídate. Pero si penso que sería necesario máis creación para esas edades. E animo os profes a que intenten e os artistas a que intenten. E penso que di Kiko non é tan doado. Eu veo que vin. O que pasa é que se cala tres días vos e despois encontras con un público. Eu non me vou estender. A min, con adolescentes, en escolas, vai-me bastante ben. Se cada topei aí unha chave, de feito, sempre conto o mesmo para adolescentes, que me digan os profesores, sempre contas o mesmo. Digo, porque ti levas moitos anos neste instituto, pero... Eles e máis elas vanse a ir. Entón, isto, biches que vengo pasado, pois... Eu tento ter un éxito, non son tan experimental como... Vou vir aquí e vou na cagar, voulles contar a Ilíada ao revés, non? Vou contarlles o que teño experimentado que funciona. E o que decía é que eu creo que que eu non digo ter aulas de baile ou así, pero creo que un espectáculo participativo onde entre o baile creo que poden entrar, a pesar de que sempre se fala deses problemas que están desaparecendo en parte de que os varóns se retiran do baile na súa afirmación macha da adolescencia, pois non,
non queren ter territorios de indecisión sexual, aínda que agora estáse normalizando esa aí de LGTBI a indecisión estáse normalizando, pero non deixa de haber violencia contra ese tipo de opcións, e é verdade que bailar estivo relacionado cunha baixa masculinidade. E é curioso, porque a orixen do baile é para ligar. O sea, cando antes se facían fiadeiros, eráns, festas, o importante era ir para conseguir atopar parella. O sea, o mundo un pouco ao revés. Sí, non... E hai unha cousa boa. Nestos seráns festas que se están a facer agora, pois sí aparece esa rapazada de 16, 17, 18, 20 e poucos, bailando. Está cambiando un pouco. Sí, igual, que tal ti experiencia nos centros educativos? Nos poucos centros educativos que fun bastante ben, pero porque hai un traballo previo moi... Se non hai traballo previo do profesorado, é casi, vamos, están ali aguantando a chapa. Hai algunha que queda, se queda un tanto por cento, pois se queda un 5%, un 4% conectada, pois xa é un éxito. O que pasa é que eu tamén creo que a adolescencia é o momento de revelarse a todo o que estaba establecido e a todo o que che din que tens que facer e irte por donde a ti che dé a gana e por donde se vai a maioría, non? A maioría dos casos é así, que pasa que logo hai un 4, un 5% pois que conecta pois con cousas máis diferentes e que é así. O que pasa que eu creo que é a etapa onde hai que negarse a todo iso, e se fixeches piano, pois xa non queres facelo, e se che gustaba ir a ver Monicreques, pois agora non, e todo ese tipo de cousas que estás experimentando. Creo que é algo máis que ten que ver con como se establecen entre eles, ¿no? Como se relacionan, pois vamos por aquí e vamos por aquí. Despois quedan, de todas formas, ao final, ti pensas e diste, bueno, e empezo a pensar e digo, que tanto por cento de idades teño eu nos meus concertos? Pois, vai cambiando, claro que vai cambiando. O que pasa é que non teño, non só temos xente de 25, ou xente de 30, ou xente de 50, senón que hai un abano moi amplo e un tanto por cento moi pequeno de cada idade. Entón, eu creo que ao final é un pouco un gosto persoal, non? É dicir, non sei, ti crees que se houbera reggaetón en galego funcionaría? Non, porque estamos no global e todos van pois ao que van. Eu creo non o sei. É unha boa pregunta, non sei. Cando chega a casa, a ver se fago un reggaetón dedicado ao Guadi galego. É bon saber a vosa impresión de cara a como vedes tamén dende fora os centros, non? É dicir, eu creo que igual aquí o que se está demandando é un aponte entre artistas e docentes, entre o mundo artístico e o mundo docentes, e eu creo que aquí o Consello da Cultura Galega teña que facer o que se chaman residencias, non? Unha residencia para artistas e docentes para crear contidos en conxunto, e igual unha maneira tamén de que cheguemos a entendernos e que se facilite o traballo e que nós como docentes sexamos mediadores desa entrada da arte nos centros educativos como contadores culturais. Perdón, daría por outro debate. Eu que falabas ti antes de que queres levar a uns de Milladoiro a ver Nevermore, pois pareceme unha magnífica opción, porque van pasar moi ben, igual se resisten. Pero tamén temos casos históricos de que foron levados a ver cousas que non eran tan recomendables, como Nevermore. Claro, aí está. Sí, e entón, cando se fala do famoso público cautivo. E eu creo que nos últimos anos, polo que falan os docentes, tamén está dificultado. Por exemplo, nós co Porco de Pé, que resulta moi ben e divírtese moitos nesas idades, de facto, o ensaio xeral foi cun público adolescente de Vigo, Verín e Ourense, de tres institutos, pois foi un éxito e iso levou a moita xente a contratarnos esa función. O que pasa que o gato escaldado ten un refrán. E se houve experiencias máis negativas, pode haber máis resistencia, e é un traballo, como se chama, de logística, facer esa conducción do gando, non? O do público cautivo. E nós fixemos un espectáculo de Valle Inclán que se chamaba A Cabeza do Dragón, e funcionou moi ben. Entón,
profesores con un certo compromiso e mediación dixeron, vamos a levar aos alumnos, vamos a dar medio punto se van ver esa función, que é un método. medio punto. Esa entra no exame. Sí, sí, esa pregunta, entra no exame. Pero entra no exame, mandas ao chapón e xa está, xa facilita. E entón, o ano seguinte fixemos outro espectáculo e as mesmas profesoras non quixeron que fosen os seus alumnos, porque valoraron negativamente o novo espectáculo en comparación àqueles que lles interesara. E esas persoas resultanme confiables, non? Digo, pois teñen uns criterios aquí. Bom, pois eso eu creo que é un camiño para andar. É moi interesante abrir este debate que tamén daría por outras xornadas. E avanzando ahora xa, que temos pouquinho tempo, e creo que estaría ben termos aí tamén, como apuntou antes Rosario, non temos un oco para tomar un café siquiera, pois vamos intentar apurarnos esta xornada para que teñamos aí un pequeno espazo de, tamén de faladoiro ao final, para facer preguntas, porque non quero solamente que sexa aquí unha palestra de nolas 4, senón que tamén poidades intervir. Entón, eu tiña aquí unha batería de preguntas para cada unha de vos, xa así máis sectorial, pero imos ficar casi con unha ou dúas para cada unha. E a primeira vai por orden así a Guadi. Vimos de levar unha alegría inmensa ao ver o Teatro Principal cheo. Eu estive nese concerto e foi un dos máis emocionantes que vivín na miña vida. E dá a sensación de que con todo o que está a acontecer na música nestes últimos anos, concretamente, vamos a mencionálas, porque hai que mencionálas ten xugueiras, non? Co fenómeno Eurovisión e todo o que entra demais co tema de mover os medios de comunicación e etc., que xa sabemos, estamos a vivir ahora mesmo un espazo de achegamento á música en galego a través do boom que se está a vivir nos medios, ou é posiblemente un espellismo? Eu non teño nin idea, porque non podemos sabelo. Creo que todos os booms son cíclicos, non? Nos vivimos o boom dos 90, coa música, co éxito aquel de Carlos Núñez, que logo se trasladou un pouco a todo iso. Estamos volvendo a vivir un boom a través das tanxugueiras? Probablemente sí, pero realmente a xente como que se achega un pouco máis a dicir, bueno, porque o que temos vale, ¿no? Porque como que te recoñecen fora, pois de repente sí, diste, home, mira, en España nos aplauden, pois veña, vamos, pois sí, pero non creo, por exemplo, no meu caso, ou no caso de Leilía, ou no caso de Kiko, creo que o noso público non ten nada que ver con ese público. A mellor hai, sí, é certo, ese tanto por cento, como os adolescentes, 4 ou 5%, que de repente di, ah, pois esta chica din que non fai mal, vamos ver o que hai. Pero creo que son carreiras de fondo, é dicir, de traballo duro, insistente, ser moi, moi pesados, moi pesadas, seguir turrando no que se cree, nas cousas que levas facendo. Eu levo 25 anos facendo cancións, e só había 360 persoas no teatro principal, eso sí, eran 360, 30.000. Pero é certo que diste, bueno, pues esa é a nosa carreira, é decir, vivimos nun país de 2.700.000 persoas, non, máis ou menos, que somos, é decir, esa é a porcentaxe que a mí me corresponde e que así debe ser. E, bueno, e no caso das tanxugueiras, pues é maravilloso que a súa porcentaxe sexa moitísimo maior. Estamos todas encantadísimas, pero como xa dixen antes, creo que é parte da diversificación do sector e da normalización da lingua nos diferentes sectores que teñen que ver coa música e coa arte, ¿no? E ti probablemente non vas a ter 3.000 escoitándoche unha contada. Non, só cando me presentou Galloso pasou eso. Pero que aí tocas nas altas esferas. 7.000, pero creo que non viñan por min. Pero, en fin, estamos vivindo un boom. Eu creo que sí, pero porque creo que a vida é cíclica e que despois dos 90, pues, tiña que chegar. Ben, a calidade é indiscutible. Falamos de números, falar de números a veces é o que distí, é algo moi, moi relativo. É ese recoñecemento boomerang de ir e vir, non? Que parece que este venden de fora, vente con outros ollos. Ti és valente, este ano vas ir ti como boomerang, deixas Galiza por un ano e vas a tocar fora. Eu creo que é a mellor maneira de que a arte chegue directamente a todos os lugares da península,
máis tamén fora da península, evidentemente. A min gustaría moitísimo ir contigo a Cabo Verde, é que tocaras en Cabo Verde e eu telonearte. Pero é así, é dicir, a música, a arte en concreto, non somente esa música, a danza, o teatro, etc., etc., e ás veces na Galiza o que queda é darse paso e ir colonizar, non? Xa estamos bastante colonizados dende hai anos, polo tanto, eu creo que é o momento de tomar ruta. Xa se leva facendo moitos anos, moitísimos anos. Monse Beno sabe que Leilía é unha das precursoras, en tanto en canto, a traballar fora, e sabe o que costa chegar a determinados circuitos que a veces están vetados somente a outros artistas. Eu estou falando, pero vos entrade cando que irades. É difícil, eh? Xa. Teño un mestre. É moi fluido. E además fala rápido e ben. Entón... Sí, xa, en fin. Pero porque no, eu creo que na música, como en moitas outras artes, isto decía outro día unha compañeira miña catalana, decía, eu estou nisto porque son teimuda, porque son pesada, porque creo realmente no que fago, e alo me vou afora porque o espírito de inmersión que foi o meu outro disco, quedouse na pandemia, quedouse aí a medias, e digo, pois vou e alo me vou a rebolos, sabendo que pode ser ben e pode ser mal. Pode ser un bon nome para a xira, alobou. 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 Facer camisolas, alobou. Aquí ben. E ora imos con Monse. E, ben, falábamos antes de todo o traballo inxente que fixestes un montón de persoas, pero máis significativamente o colectivo Leilía, Cantigas e Garimos, Brincadeira, etc., etc. Comentaba antes Guadi, así de xeito puntual, o tema da lingua nas recollidas, non? Sabemos que hai un colectivo de persoas que prefiren manter o purismo, no sentido que van a reproducir a lingua que recollen, se hai un castelanismo o van manter, se hai unha expresión que igual non é mal soante ou non está a caída, pois van a manter. Mais hai outro grupo de persoas que acreditan na modernización, entre comillas, do folclore e nesa licenza para poder retomar a nosa lingua e, digamos, camiñar cara a outros espazos de conversión nunha, bueno, non somente na escrita, senón tamén á hora de compoñer, non? Que vai derivando na canción tradicional moderna, que parece así como se fora unha frase un poquinho estrana, pero que vende aí, dicir, cal é a opinión que ti personalmente tes sobre esa, a veces pode ser un pequeno dilema, non sei se te pasou a ti ou non. Eu creo que non existe dilema. Unha cousa é cando ti fas unha recolla e intentas plasmar o que ti atopaches na recolla, que ten un porqué, o sea, un falar determinado dunha zona determinada, pois o mellor hai máis castelanismos, pois que nesa zona houve moita emigración e iso queda reflitido no que ti recolles. E outra cousa é cando ti fas unha obra de creación dende ti, dende o teu momento actual, e colles esas cantigas ou esas letras e as transformas e as adaptas aos tempos de hoxe. E que non me parece que teña que haber debate, o sea, non, para min non hai, o sea, unha cousa é a etnografía e outra cousa é unha proposta actual de música e non hai son cousas completamente distintas. E tamén ti mesmo nas aulas, ás veces cando pois dentro dunha aula de baile, pois tamén entra moitas veces o que é a parte cantada e de música e aparecen cousas así e explico porque isto é así e non é de outra maneira. Sobre todo eu nas aulas de baile facemos ás veces dúas cousas. Por un lado, aprender como era o baile nese sitio e como era a música nese sitio, e agora é o momento de que vos fagades voso eso que aprendimos. Agora, actualizade ou facede como a vos apeteza. E penso que eso é o que temos que facer tanto co baile como ca música, saber de onde vimos e a partir dai crear. E non hai máis. Perfecto. É dicir, igual que, por exemplo, cando se fala da igualdade de xénero trasladado á danza, non? Sí. É dicir, ao baile. Andar cos tempos, por exemplo, todo o traballo que facedes tamén vos de cara a saber de onde vimos, como ben dís, mas ahora un home e un home poden bailar, unha muller pode sacar un punto. É dicir, saber que a rapazada ten esa memoria histórica, saber de onde ven, mas tamén ter esa liberdade para bailar en igualdade. Cando a min me daban clases de baile, pois... Si tiñamos a sorte de ter un neno no grupo, ese neno iba adiante e as demais íbamos detrás. E non te ensinaban a ti a sacar. Parece unha tontería,
Pero para min é importante nunha aula, nunha clase, que todos saquen, que todos propoñan, o sea, que estás capando a liberdade e, sobre todo, estás como dicíndolle a unha parte da clase que non pode decidir. O sea, que a muller non pode decidir. Entón, eso, evidentemente, nunha aula de baile non pode acontecer, como non pode acontecer en ningún tipo de aula de nada. Vamos, temos que, eso, andar cos tempos. Que non quita que ti lle contes como era o baile tradicional na Galiza do 1930. O sea, hai que saber de onde vimos e saber onde estamos. Pero non podemos pretender bailar agora como se bailaba daquela, ni coas mesmas reglas. Si, evidentemente, leválo o noso tempo. Genial. Pois estou totalmente de acordo. Explicáchelo con claridade absoluta. E, pasamos ahora tamén a lingua e o teatro. Non? E, Kiko é un referente na calidade lingüística. Eso está totalmente é evidente. Cando traballas textos de autores como Rubén Fonseca, por exemplo, do cual... Creo que non quixeron ir ver aos profesores... Justamente, traigo foi ese espectáculo. Tampouco era o seu mellor conto, non? Según dicías ti. Non. Debe haber uns 60 contos mellores. Está ben que cando dicías, falabas justamente dese texto, falabas duns tíos teos do Brasil. Sí. Entón, dicías, bueno, pues para min era doado porque era facelos falar a galega, non? Cando traballabas ese texto, achegabaste a lusofonía dun xeito natural, pois é unha forma tamén de que esa dramaturxia mire máis alá do que é somente o que é Galiza, senón de toda a lusofonía, non? Consideras entón que a lusofonía é un potencial culturalmente para a nosa identidade? Sí, vouche responder, pero quería preguntarlle a Monse, non hai algún indicio histórico, algunha recollida ou grabación con mulleres sacando na sociedade tradicional, sacando punto? A ver, recollidas nas que aparezcan mulleres... Observadas, sí. Recollidas nas que aparezas mulleres sacando, sí, porque ti tes unha, e estás pedindo a esa señora que saque punto. Entón, outra cousa é como se organizaba o baile cando ela era moza. Nunha sociedade machista... eu teño preguntado este tema de as mulleres sacar punto, é algo que bueno, que me toca. Lle teño preguntado a señoras, e logo usted sacaba punto? Ai, sí, claro que sacaba punto. E cando había un home, sacaba punto? Ah, non o iba a deixar quedar mal. Entón, evidentemente que o sabían facer, pero había unhas reglas non escritas que había que respetar. Pode ser que alguna vez saltara a regla non escrita, pero tamén era... non deixalo quedar mal. El era o que mandaba. O sea, a sociedade non é máis cun reflexo do... Digo, perdón, o baile non é máis cun reflexo da sociedade. Era unha sociedade machista e era un baile machista. E agora temos que mudalo, evidentemente. Se eu inducir iso ao meu pai e a miña nai unha vez, non me deixes quedar mal, Carmen. E ao final vendeuse a Leira. Para que non quedase mal meu pai. Sobre o tema que sacabas a lusofonía é un territorio, mas é un territorio difícil. O que eu fixen con Rubén Fonseca foi experimental. Eran os actores e as actrices estaban falando galego, só que tiñan palabras que non é frecuente ouvilas en Galicia, que son palabras que son frecuentes en Río de Xaneiro, mas a fala era toda galega. De feito, introducín o verbo de ser, porque está recollido Rosario no territorio de Carnota, entón era unha cosa que nos aproximaba ao brasileiro de ser, non? E había como ese traballo de xustar. Despois o público, eu intereseime, recibiu con unha extrañeza, pero hai unha cousa que era algo do que eu pensaba falar, que no teatro falase un idioma, o español, o francés, o galego, que é a nosa loita, e o que acontece é que moita xente di, pero ese galego que falan aí non é natural, porque eso non se parece ao que falaba a miña avoa, porque eso te inventan el gallego, a famosa frase de dobradores coruñeses, tú viste isto, te inventan el gallego, nos disimula moito. A cuestión é que nos sistemas teatrais hai moitos planos do idioma e hai
e hai formas en que forzan o francés, e falan un francés antinatural, e formas moi cultas ou formas moi poéticas, moi elaboradas, que sempre que pasa no teatro galego hai alguén que lle salta o alarme. Eso é raro. Entón, con Carpe Diem, con o noso espectáculo brasilego, había unha alarma de extrañeza, pero pois a xente decía enténdese todo, porque o que se entendía era o teatro. Entendíase o que pasaba ali dentro con unha xente que falaba un pouco extraño. Eu que sei, a xente que ve o teatro en español de Rodrigo García, e non van protestar á Real Academia Española, oh, eses falan mal, e falan raro, falan co verbo ao final, porque poñen o verbo ao final. Entón, nós temos que conquistar todas esas cousas. De todos modos, a pesar do fatalismo de Guadi, eu quería decir que... Eu non son fatalista. Pois pesimista. Ah, non. Realista. Non. Realista, pero... Idealista e contenta. Eu creo que no país hai moitas pingas, estas pingas que caen e fan así un círculo que ganan máis amplitude ou menos. Estamos ponendo como exemplo tan Xujeiras, que tivo unha amplitude moi grande. Ti antes falaches de que os adolescentes non coñecen a Grande Amore, porque Grande Amore sai en YouTube. E en YouTube é unha cousa plana e hai unha competencia extraordinaria. Hai un chaval por aí, canario, que é o que teve a canción máis escoitada, que fun escoitar aquela canción. Como se chama? Quédate. No, a canción chamase Quevedo. Quevedo, exactamente. Este Quevedo que foi a cantiga máis escoitada do mundo, eu quedei asombrado, va. E supoño que os músicos máis asombrados ainda quedarían. Eles teñen a adolescencia, ten que escoller entre 12 millóns que escoitaron a Quevedo con os 4 amigos que escoitaron a Grande Amore ou a Heavy, a Malandrómena. Malandrómena é un dos grupos máis escoitados en YouTube de Galicia, pero non é porque sexan persoas galegas, son persoas serbias, canarias, e cousas así que aquelo vaies ben. Sí, de feito... Entón, quero decir que as manchas de pintura destas pingas nosas creo que ocupamos un espacio interesante. Sí, o das redes é tamén para outro debate, porque, por exemplo, o Grande Amore comentaba que el tiña máis escoitas de Spotify en Valencia que en Galiza. Era unha cousa moi curiosa. Iso é unha cuestión de proporción. Todas temos moitas máis escoitas fora daqui que aquí. Porque en Madrid hai moitísima xente vivindo. Entón, hai... entonces ao final é así, é unha cuestión de proporción, igual que vayan a un teatro 360 nun país de 2700. Guadi non é pesimista, ves? Daste conta. Guadi é realista. Eu xe vexo ben, comparado con outros días. E estamos chegando cara ao tempo final xa deste faladoiro, deste café da mañá sen café, pero que estaría bon se vos presta que algunha de vos ou algún de vos que irades tamén a chegar algunha pregunta aquí a esta palestra, porque eu, das que teño aquí, teño un feixe máis e tampouco sería plan estar acaparando todo o tempo. Entón, eu sei que aí na cabeciña de vos está fervendo algo, algunha dúbida. Pasa como o baile, Monse, aquí teñen vergoña de sacar o punto, daste conta. Se non teño máis preguntas, como que irades? Deixa unha pausa, non? Sí, sí, sí. Antes, eu era para que non soñe Bernardo. É que temos aí a Monse e vamos a aproveitar o privilexio. Entón, contanos canto tempo levas na docencia da arte, é que mudou entre os comezos e máis hoxe. Dicías que había que actualizar. Sí. Mas, claro, tamén hai que actualizar a docencia. Sí. Entón, canto tempo, cales foron as grandes mudanzas que se produciron? A ver, eu levo dando clases de baile dende os 15 anos e teño agora 53. Que mudou? Mudou, por un lado, os alumnos que recibimos. Antes, ti dabas clases de baile e só dabas clases de baile a nenos. Ninguén, non había adultos que se achegaran a aprender a bailar.
tampouco se ofrecía. Ti, se eras un adulto, entrabas directamente en un grupo pois, como brincadeira ou como cantigas, pero a bailar no grupo. Non ibas a clases, vale? No grupo xa te formarían. E agora, si é certo que seguimos dando clases a nenos, pero hai un gran número de xente adulta, dende 20 poucos ata 70 ou 80 anos, que queren aprender a bailar. Simplemente polo feito de ir a unha festa, a botar un punto e poder disfrutar da música. E iso antes non acontecía. Que máis mudou? Pois os profesores estamos máis preparados, nos preocupamos máis. Digamos que, xa te digo, eu empecé a dar clases con 15 anos. 15 anos son 15 anos. Sabía bailar, e punto. De didáctica, de clases, como levar uns nenos, pois aprendino sobre a marcha. E que desgraciadamente non mudou? Que nos... Os profesores, si antes tiñamos que autoformarnos, agora é o mesmo. Non hai un sitio onde ti podes aprender a dar clases de baile. Tens que buscarte a vida. E tamén o que mudou é un pouco tamén como os profesores transmitimos o baile. É dicir, esa reflexión de que cando eu empecé a dar clases, o neno iba diante, as nenas iban detrás, sacaba sempre o millor, esa reflexión houbo que facela. E agora, pois, eso, ti faz unha didáctica pois, na que todos sacan, na que todos aprenden, nas que todos propoñen, pero, bueno, eso foi un pouco evolución dos profesores e do tempo e da sociedade, non? Digamos que non é o mesmo nos anos 80 que agora, por sorte. Para min o maior cambio é a nivel que tipo de alumnado temos agora. É alumnado que quere aprender a bailar por curiosidade ou por botar un punto nunha festa ou simplemente por facer un exercicio físico distinto. E iso antes non había. Chamou moito a atención no vídeo divulgativo da xocada. Que falache da propia metamorfose. Sí. Que tú mesma experimentaste, sí. Co caso da lingua. Sí, sí, sí. Agora, con ese público, agora non xa como aluna, ou non xa como integrante dun grupo desde a perspectiva de aprender, senón como docente da arte, ves que pasa iso con outras persoas que se incorporan agora á danza? Sí, sigue pasando. Bueno, non sei si sabedes a que se refire. Digamos que, cando eu entrei nun grupo de baile, eu era castelán falante, eu fun educada en castelán por os meus pais, fillos da posguerra que non querían que os seus fillos pasaran na escola o que eles pasaron de non saber falar castelán e ser castigados por falar castelán, entón a todos os irmãos educáronos en castelán. Entendíamos o galego, pero non o falábamos. Entón eu entro nunha agrupación folclórica no que o entorno fala galego. E eu encontrome que son casi a única que fala castelán. Ninguén me di nada, pero ti eso o vives, o respiras. Dentro dunha agrupación folclórica, pois, como foi no meu caso Cantigas e Garimos, pois ves todo o que hai detrás, levanme de recollida, teño contacto ca xente maior, e todo eso fai que a miña cabeza cambie e que eu cambie, decida empezar a falar en galego ata hoxe, non? E ese cambio que eu experimentei vivino con outra xente, agora eu como mestra e eles como alumnos. Digamos que é unha maneira de que a lingua chegue á xente e lle remova a conciencia a través do baile e todo o que hai detrás do baile. E ese proceso sigue acontecendo. E a verdade que é unha das dos aportes que ti faz non só ensinas a bailar, senón ensinas toda unha cultura que hai detrás e iso remove conciencias. E iso a veces fai que esa persoa que lle daba un pouco de apuro falar galego ou non se atrevía ou non se encontraba cómoda, vexa que hai un espacio no que se vai encontrar máis cómoda falando galego e
dea o paso. Tamén é certo que acontece que hai profesores de baile galego que falan en castelán. Cada vez son os menos, pero sí que os hai. E o que ti comentabas, de si hoxe en día pasa, sí, hoxe en día pasa. Na miña agrupación pasa todos os días. Ves como xente que entra na agrupación falando castelán, o pouco tempo está falando galego. Dunha maneira natural e non pasa nada. E é maravilloso. Hai dúcias de persoas polo país que están facendo este traballo con condicións moi precarias, cobrando, en algúns casos, nada ou moi pouquiño. Mais día a día, semana a semana, con nenos e nenos pequenos ou con adultos, están facendo esa sementeira polo país. Monse merece un aplauso, mas eses outros que non están aquí tamén. Ali, hai unha pregunta de Laura Romero. Hola. Teño unha observación e unha pregunta, vale, para todos, pero sobre todo para vos las dúas que sodes músicas, e a mí me interesa moito isto, vale. Dame a sensación, eu tocando coas miñas bandas, que son tres, ningunha ten que ver ca música tradicional, pero todas teñen música, o sea, todas as letras son en galego, non? Pasa moitas veces que, a non ser que deas con alguén que estea moi familiarizado coa cultura galega ou que realmente teña a mente moi aberta, se non pasa isto, a xente califica calquera tipo de música solo por ser en galego como música gallega desa. A min pásame moitísimo. Vale? Se esa rock and roll, se esa música canción de autor como MJ, da igual, sempre música gallega desa. Entón, pasoume hai dúas semanas en Arzúa, non? Que tocaba pues ca MJ, non? Que canción de autor. De autora. De autora, perdón. Dios mío, que vergonza. E no bar de ao lado estaban preguntando que había aí. Ah, pois pues é música tradicional. Non, non é música tradicional, é música en galego. Que opinades vos sobre eso? Por que non chega, bueno, non sei que observades vos, se é que non chega a xente, non sei como dicilo, gran público, non sei, sabes, esta xente que cree que a música é David Bisbal, esa está. Entón non sei que opinades sobre iso, porque a mí é unha cousa que me preocupa moito e eu dou moitas voltas. Eu... Que che vou contar? Que levo toda a miña vida sendo un artista, pois nunca fui ni pandereteira, verdad, Monse? Mala, moi mala. Despois toquei nun grupo folk, escribía cancións, aínda me siguen etiquetando como canción folk, porque pasamos por eses... O que levo a miña teima constante e continua da normalización da lingua que pasa porque hai a diversificación nas artes e que se normalicen nos diferentes eidos e que escribir canción de autora en galego que teña identidade e que é unha mara moitísima música tradicional que está plasmada tamén nas miñas melodías e no meu xeito de escribir, eso non significa que eu faga música tradicional e como a min... pois toda a xente que escribe rock, que mama de pois, do global, ou agora pois, grupos pois, como Grande Amore, que son máis indies, e, ou máis punk, eu que sei, e xente pois, que está baseada no reggaetón. No. Música gallega desa, pois, é que é o país que temos. Eu non quero ser pesimista, Eu encantadiña, con meu país. Quero decir, eu creo que a ver, tomar conciencia do que hai é moi importante para poder seguir camiñando e poder seguir avanzando e poder seguir reivindicándonos e militando, porque a militancia é necesaria, constante e continuamente. Entón, que pasa? Que eu tamén recoñezo que estar educando a unha da mañá non é plan. O sea, explícome, que tampouco é plan. Entón, bueno, pois diste, vos ata aquí, pois, ti que faz? Que haces música gallega desa? Sí. Digo, busca aí na rede e se che gusta, escoita, e se non, pois cambia, pero hai moita xente facendo música en galego, que o mellor non che gusta o que fago eu, pero aquí hai un montón de xente facendo música en galego que o mellor che gusta. É un problema, Sí, chámase diglosia.
E tamén ignorancia. Musical. E tamén un pouco de ignorancia. Sí. Bueno, sí. Quería comentar, perdón, ainda que non viña a conto. Eu creo que detrás diso non falla a lingua, nin falla o que estamos facendo. E vémolo claramente co fenómeno das tanxugueiras. Falla a difusión. No momento en que hai difusión, claro, non é un problema da xente. Eu creo que non é ningún problema da xente, nin é un problema de país. É un problema das políticas de difusión que temos do noso. Tamén, o que pasa que é certo que a difusión é fundamental. E iso le vamos reivindicando constante, continuamente, o que pasa que as redes son moi potentes tamén. Entón, tamén hai moita xente traballando na difusión, de feito absolutamente militante e altruista, constante e continuamente, ao que agradecemos dende aquí públicamente, porque senón isto sería aínda máis complicado. Eu creo que o que comenta Rosa da difusión é a chave, non? É a chave das noces. E falando de difusión, pode ser cara a un lugar máis interesante ou menos interesante, non? Vou me permitir preguntarche unha última pregunta e xa non falo máis, eh? Falando de... Pensada, no me a ver, responde ti, por favor, a pregunta. falando de difusión, non? Nos criámonos na televisión de Galiza, é dicir, vivimos épocas mellores, épocas peores. Por exemplo, a mí sempre me chamou poderosamente a atención que se difundira o humor na galega inzado de castelanismos. Parece que te estás rindo de ti mesmo, non? Eso xa falamos de palabras maiores, pero sí que é certo que ainda a día de hoxe, bueno, non vexo moi a televisión de Galicia, pero ainda a día de hoxe observo ese tipo de gags, no, que nos ridiculizamos gratuitamente e no que empregamos castelanismos moi ligados ao humor, non? Evidentemente, ti non estás nese espazo de converxencia, pero que opinas sobre o tema? Ora respondo o que queiras, Sí, a verdade é que eu o que quería decir é que antes, cando falamos da lusofonía, eu como contador de historias, que é unha das miñas actividades máis recoñecidas, que, por certo, falando das pequenas iniciativas, hai 15 días fundamos NOGA, Narración Oral Galega, unha asociación impulsada pola xente máis nova que está nisto, e que está nos estatutos fundacionais que só pertencen a esa asociación persoas que fagan os seus espectáculos en galego. Tiveron moito empeño a xente máis nova en poñer iso, e non é gratis eso, porque sí que en calquera momento hai alguén que che di, pero tamén aquí estamos todos nesta arte, pois metémonos todos. Decidiron, ademais foi os avós non dixemos nada, estábamos ali Santi Prego, Cándido e Maiseu, e non estábamos ali contando anécdotas, unha vez fuga a Madrid e tal, pero non nos metemos na política. Foi unha decisión da Fornada Nova. Entón, os países da lusofonía son unha oportunidade para nós, porque nós, con un pouco de friendly speaking, podemos nos comunicar aí como oradores, como contadores de historias. O que non ten moito sentido é que se dites un construto dunha historia en galego, que orgullosamente dialectal, como teño feito eu, pois non podes aspirar a ter o mesmo suceso en Lisboa. Pero ti podes comunicarte en galego, en Cabo Verde, como teño feito eu, en Brasil, en Portugal, sen ningún problema. E, finalmente, penso que a familia é o fundamental para a lingua. É a familia, porque son os verdadeiros utentes, os que teñen os dereitos adquiridos, son as persoas adultas que falan galego, que teñen que transmitir e obrigar a súa prole, así como os obrigan a ir para a cama a tal hora, obrigalos a falar en galego. E nada máis, eu iso vexo en Ribeira e é un indicio letal, porque eu vexo como as mulleres marroquinas lle falan en árabe aos seus fillos e as mulleres de Ribeira lle falan en español. E aí acabou todo, non hai nada máis que falar. Nós seguiremos practicando o noso, a nosa lingua ten moitísimo futuro, o que non se pode estar é con unha pata en cada lado.
Di, no, eu falo en castellano ao neno porque na escola falan en castellano. Eu fun a, como se chama, a gardería da miña sobrinha neta e tiñan 8 libros e eran libros destes de mira o que hai na miña, no meu penico, ou libros deses que teñen as crianzas, e estaban todos en español. E as persoas que atendían as crianzas falabanlles en español. Entón, eu creo que os partidos que piden en Cataluña que o 25% da educación sexa en español, podían pedilo aquí. Que só o 25% da educación sexa en español. Eu creo que é isto. Non me lembro da pregunta. Estamos xa a rematar o tempo, xa está Susana pregunta, dicindonos que estamos fora. Non sei se do público unha última pregunta collería, e se non, pois igual rematades vos, que como o Kiko xa rematou, penso eu, xo a libreta, entón xa rematou. Non sei se queres dar unha última, un vamos aló, como dicía Guadi, non? Intentarei non ser pesimista. O que acaba de decir Kiko, que fixo espectáculos e se entendía en galego, eu fun con Pes de Lán a Valencia, fixemos o concerto en galego e non houve problema ningún. E máis, un das persoas era un público así moi diverso, había nenos, adultos, había de todo, e a plaza estaba chea e bailaron a saco. E un dos nenos acabou gritando: "Quero ser gallego!" Entón, creo que a nosa lingua non é para nada unha barreira para comunicarnos con ninguén, ao contrario. E o que dixo Kiko da educación dos nenos, para min é o que sí que me está dando moita vertixe. Cada vez chegan menos nenos que falan galego ás clases. Eu din clases de baile en Ribeira, en Olveira. Cando eu din clases nos anos finais dos 80, principios dos 90, só había unha nena que falara en castelán. Hoxe en día, falando co profesor que está ali agora, di que todos os nenos pequenos falan en castelán. E iso é un problema. E o que di Kiko, eu creo que moitos son os pais, pero outro moito tamén é o colexio. Por moitos espectáculos que creemos en galego e que queramos atraer a xente aos nosos espectáculos e que mude a súa lingua, se non hai ese traballo feito de base, é complicado. E creo que aí é onde verdadeiramente hai que poñer toda a forza. Pois nada, eu creo que culturalmente e artísticamente non vivimos un momento probablemente tan maravilloso como este de fai moito tempo. Hai moitísima cultura en galego, administrativamente funciona ben, académicamente tamén. Donde falla, sabemos todos onde falla. Eu estou con Kiko en que os meus fillos están criados en galego e eu, ao mellor, obriguei un pouco. Igual sí, igual non, non sei, terán o que decir elas ou eles cando sexan maiores, pero están ideoloxizados. E eso non sei se é bo ou se é malo, compañeiras, pero é o que hai. E se non, non hai maneira. E dito isto, a ver se non me quitan a custodia. Bom, pois... Inmenso, inmenso placer ter partillado convosco esta palestra. Quedaríame pois en positivo con toda a mensaxe e enerxía que estades a trasladar con isto que acaba de dicir Guadi, de vamos alo, non? Por que non? Temos que ir con forza, somos teimudas, temos forza, creemos e podemos transformar. Así que berramos todas e todos xuntos, vamos alo. Eu creo, xa que non reguei fades, polo menos, unha, dúas, tres. Vamos alo! Obrigado.